centro ocupacional de Vilalba Terracha atopamos os usuarios en plena actividade. Pois facendo caixas, broches e moitas cousas máis. Que tal se che dá? Ben. Te gustache participar neste obradoiro? Si, si, si. E por qué? Porque aprendes unha cousa nova. É positivo para o centro, é para nós mesmos. Están orgullosos do traballo que fan neste obradoiro de carpintería. Empezaron hai 2 anos e agora xa somos profesionais. De feito, venden desde a varias empresas. Os primeiros encargos que tivemos cando montamos o taller foi para aquí, para a zona. E foron para caixas da Fundación Sotavento, de diferentes tamaños para guardar diferentes cousas, uns chaveiros que vades ver aquí no mostrario. Ao mesmo tempo, a queixería Prestes, que é unha queixería da zona do queixo de San Simón, encargounos tamén caixas para ese tipo de queixos. Foi a primeira salida comercial. Ao mesmo tempo, nosotros quixemos alternar e que fora unha actividade, un obradoiro creativo. E comenzaron a traballar ca marquetería. Pezas como a que teño na man ou a que teño exposta son personalizadas, e son broches, pezas, outros chaveiros, collares. Tamén se fan neste taller e se combinan co obradoiro de serigrafía, que intentábamos que se complementaran. Os responsables do centro valoran os beneficios destas actividades por varias razóns. É moi importante o efecto terapéutico e a creatividade, que seña tamén unha parte importante, pero tamén é importante a parte económica. Intentamos que o obradoiro se poida autoabastecer na súa medida, aunque é un pouco difícil en principio, sobre todo na época que estamos de crisis, pois ese paso démolo agora, en este ano, o encargo das caixas de botellas que estades vendo. Sirve de aprendizaje, sirve de ter un entretenimiento, e tamén ten unha parte que é unha parte económica, na que tanto as casas que piden aquí os produtos, neste caso un módulo de carpintería a través destes botelleros, tamén nos dan pois, un rendimiento económico, que realmente é unha actividade que ten o seu frutos, tanto a nivel económico, que sería o menos trascendente para un centro desta categoría, inda que tamén, sino sobre todo para a formación integral dos usuarios do centro ocupacional.